Esta mañá comezou na Audiencia Provincial da Coruña o Suizo contra o este soureiro do Concello de Lousame, investigado por presunta malversación de caudais públicos. A Fiscalía demanda para el sete anos de cárcere e quince anos de inhabilitación por presuntamente utilizar diferentes técnicas para sustraer dos fondos municipais 290.370 euros. No banquillo sentan tamén outras dúas persoas acusadas de colaborar co tesoureiro realizando operacións fraudulentas de disposición do diñeiro do Concello a través das contas bancarias das que eran titulares ou autorizados. Para cada un deles o Ministerio Público demanda tres anos de prisión e oito de inhabilitación.